Venga, imos co seguinte vídeo, a ver que pasa. Seguinte, imos ca seguinte, a ver esta. Vamos a ver. Vostede é un home así de probar cousas novas. Ui, no. Todiño, lo proba todo. Abra aí, abra aí. Este home, ese prato, por Dios, Olalla, leva un prato decente a próxima vez. Estaba limpo, polo menos. Ese home ten cara... A ver, ese home... Da miña opinión. A ver. Non quero influenciar en ninguén. Non influences, ti cala. Ti que dices? Ese home ten cara de probar cousas diferentes. Sí, verdad? Así de atrevido, no? Sí. É psicoloxía inverso que estou sí. Non vale, isto non vale. No, que claro, aquí así non vale, no? No, eu digo, a mí ese home parece tenme cara de que pode ser que pero se atreva. Pero ti que sabes? Claro, el que sabe. Sabes. Él non sabe resposta. Él non sabe nada. Pero a que parece que sí? Por saber non sabe nada. Veña, non lle imos influencia. A ver, estádesme poñendo nun apuro, eh? Eso, que o destino veña, decida. Veña, Susana, que sea Susana. Susana, a ver, queres... eu creo que non o probou. Vale. ¿Está segura? Pues sí, claro que está segura. No, a ver, mujer, que sí, está segurísima. Ahora estoy segura. Está segurísima. Veña, resolvemos. ¿Comeu o no comeu? Está bueno, está bueno. Saltamontes, ¿eh? ¡Hala! ¡Para adentro! ¡Comeu! Vale. No, salada. Hay que desempatar. No, es que estás compinchada ahí. No, porque él no sabía. Un. Ay, Dios mío. Un. Pero non ves que eu veño moi limpiña para facer nada. Veña, imos ao desempate. Imos ao desempate. Cando un fala, ten que cumplir. Sí, bueno, ainda que cala que ainda podes ir ti, Último, veña. Imos resolver este conflito. Imos resolver este conflito, imos ao desempate. Último vídeo, por favor. Ay, Dios mío. Bueno, esta parellinha nova, eu penso que lle gustará probar cousas novas, non? Por supuesto. Ah, moi ben, moi ben. Escondes aí. A ver, vouvos ensinar. Home, non me fastidies. Ui, esa cariña, esa cariña. Esos son gusanos. Gusanos e saltamontes, por lo menos. Moi ben, moi ben. A vista tena genial. Vale, non imos influenciar a Susana. Caladiña agora, Olalla. Susana, isto é todo teu. Reflexionan alto, se queres. A ver, ten que acertar os dous, A ver, o principio vino moi botado pa diante, non? Si, si, eu de probar todo e tal. Cando veo os bichos, puxo unha cara. Cuidao. Entón... Moitos somos toureiros ata chegar á praza. Iso tamén pasa. Ai, Dios mío, que xa me vexo polo chan, Dios mío. Eu digo que... A ver, que me axude o público. Quero como que fácil. Fuches, a ver, público, come ou non come? Sí. Carambas, pois eu digo que sí. Que casualidade, Susana? Xa, houve unanimidade, eh? Pois ímolo ver. Comen ou non comen? De onde son? Venga, va. Veña. Ella. Claro! A ver, a outra. Comeu, el comeu. Que tal? Non está tan mal. A que está bo? Está como maicitos, ou non sei. Vamos a ver. Onde vai andar? Claro. ¡E comer a tamén! Como ten que ser. ¡Qué maravilla! ¡Qué maravilla! ¡Trompeta! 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 ¡Croqueta! ¿Qué son de estos amigos de Olalla o qué? Sí. Que panda de troles hai aquí. Hecho que hai, amigo, pero xa sabes, non? Susana, vou facer o que ti me digas. A rebozar, queres que faga croqueta? Eu... Eu sí, mira como... Queredes croqueta? Vai a ver croqueta! Adri! Despois vou vos presentar unha rapaza que se chama Isabel, que é a de bestiario. E xa falader vos con ela. Xa verás que gracia lle vai facer isto a Isabel. Isabel, perdóname, por favor. Eu a saí daqui vou correndo. Perdóname, bueno, vou. Aí vou. Venga, vai, vai! Adri, Adri, Adri! O que hai que facer... Toma xa! O que hai que facer para sair na televisión, muchachos. Eso que hai, amigo. Bueno, Olalla, pois a verdade, estou moi orgulloso de ti, porque por primeira vez neste programa viñeches a portar e non trolear por trolear. Home, claro. Este é o camiño, Olalla, este camiño non descarriles. Un aplauso grande para Olalla Rivas! Sí, sí, sí.
bueno, bueno, bueno. ¿Ti sabes cando, cando estás moi canso, que parece que che pasou un trator por riba? Sí. Pois pues é o que sintou cando marcho a Laia, macho. Que quedas a gusto, ¿no? Que maravilla. Pero bueno, si moi boa rapaza, home. Susana. Dígame. Chegou o momento que máis espero eu das miñas entrevistas, porque sí, chega o momento máis íntimo. Oy. Moi íntimo. Igual ata demasiado íntimo. Xa verás, ti ven comigo para aquí diante. Vale, vamos, vamos. Un aplauso para o compañeiro, sí, señor. Sentámonos aquí. Achegámonos moito, moito. Teño que escarrancharme. Uy, pero dixetes que era íntimo, pois pues bueno. Non te poñas nervioso que é pantalón. É pantalón, non se ve nada. Es que, so, que son millennial, que gustas cousas... Eu tamén son millennial. Saime granos despois. Bueno, sabes que a nas ver entrevistas da tele estaba moi de moda, está o cara a cara, non? Sí. Pois aquí imos facer un verdadeiro ou auténtico cara a cara. Así que témonos que achegar casi ata tocar as narices. Vale? Sí. Máis, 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 máis. Aí, xa, aí. Agora, xa. A ver, aí estamos ben, non? Pois aquí comeza... O noso... Donde me apoio? Porque apoio tienes... onde queiras. Eres moi alto. Onde queiras, eu apóiate onde queiras. Susana. Eu estou un pouquinho acojonado agora mesmo. Sabes porque que está, o teu... estás un pouco virollo. Estou virollo. Porque teu home, Susana, é boxeador, non? Sí. É do repós. Tricampeón de España. Moito máis tranquilo estou agora. Non lle importará que estemos tan cerquiña, non? Pero por que te vas tan para atrás? Porque me estou poñendo nervioso, xa que acabo de dicir. como se chama? Cachorro era, non? Sí, sí, sí. Cachorro, isto é por guión, isto é cousa do director, oblígame o director. Despois xa che o presento, falas con el tranquilamente, vale? Bueno, imos alá. Preparada, Susana? Cheiras a caldo. Preparada, Susana? Preparada. Pois aquí comeza o noso... ¡Cara a cara! Imos alá, Susana. Isto son preguntas incomodiñas, un pouco incómodas. Vale. A primeira, Susana, ti és da xente que se burla de outra xente imitando as súas costas? Sí. Por favor, imítame a alguén. Pídocho, por favor. Creo que hai unha imitación que dominar moito. A da miña nai? Pode ser. Pero que queres que te diga? Está aquí tú puesto por el ayuntamiento. Que de verdad, Adrián, lo tiene como la catedral de Santiago. Un aplauso para Susana, no me puedo... Susana. Imos que a seguinte. Teño algún, teño algo por aí, ¿no? Todo así tan cerca non vexo nada. A verdade nada é que eu estou desenfocado tamén. Susana, os músicos sodes así un pouco de vida alegre. Gústavos darvos os vosos paseiños, tomar o aire por aí. Pode ser que alguna mañá espertaras sen acordarte nada do que fixeras? Pode ser. Hai veces que é mellor non recordar nada, tamén xo digo, Tamén xo digo. No, son unha persona moi responsable. Sí. Sí. Sobre todo cando durmes. Sobre todo. O sea, que pode ser que algunha vez te levantaras pola mañá e dixeras igual non teño o recordo que pasou onte, non sei nin como cheguei a casa. Pode ser, iso pode pasar. Sí, pero non polo feito de ser músico. Polo feito de ser da Coruña? Por exemplo. Por exemplo. Que somos moi festeiros. A verdade é que sí, te desona, te desona. Boca seguinte, Susana. Ti eres desas que lle minte aos amigos dicindo que os seus bebés son guapos cando son feos como sapos? Claro que sí. Iso é casi obligación, eu creo, non? Para que lles vas dar un disgusto? Efectivamente. Si eles xa saben que son feos. Si ademais, cando medran, empeoran. Quer dizer, que non é... E imos ca última, Susana. Algúna vez comeche estos morros cunha muller? Non me fagas iso... Así comer os morros moito? Ou así un piquito? Váleme frotis. Pico sí. Pico sí, pero comer, no. Comer morro... No, no, no. No. Pico sí, coa miña irmá, coas miñas amigas... Iso é de cariño. Claro, pero non hubo así lingua. Ui! Non o pillei. Me acabas de hacer la cobra, Adrián. ¡Oh! Es que no estaba preparado. Dios.
rematou. Escoito unha cousiña, Susana, eu non saio a rúa hoxe, por si acaso. Ti, isto non o contes, vale? Isto non pasou. Isto aquí casi non veo nada. Calade, isto xa o cortade. Ai, que maravilla. En marcho cun bico de Susana. Esta noite, en Aicaldo, Susana Seivane!